Hola. Aquí... Cháxame traballando. Aquí está o home traballador da casa. Pois este é meu pai, preséntoro, chamase Paco, dedícase a tallar na madeira, el fai esculturas, tallar de madeira, pero tamén se dedica moito a facer o que son as caretas do peliqueiro. Bueno, empezamos por arranxar un tocho de amieiro, normalmente amieiro bidueiro. Temos unhas plantillas, marcamos, logo este, ca serra de calar, cortaría por aí, e convertiría, pasaría a isto, que é o que estou a traballar. Primeiro damoslle a forma externa e unha vez que temos a forma externa, pois o que pasamos é a rebaixalo por dentro. Hai que quitarlle o máis que se poida para que sexan lixeiras. Logo chegaríamos ao resultado final, unha careta con un cabaco que nos permita, que nos dé visibilidade. Esta sería a parte do cabaco. Logo pasar a colocarlle o que é a mitra, un cacho de aluminio recortado, que logo situaríamos encima e fixaríamolo aquí con 7 tornillos normalmente. Esta é a primeira careta que pintei, sí, que quedou aquí por eso. Igual fai 15 anos que pintei, sí. Veis agora mismo, a careta que vos enseñaba antes, estou na rematando de pintar. Talle logo darlle a capa de barniz, que iso tamén lle dá un acabado moi bonito e ademais protexe tamén, porque claro, o cigarrón logo olvídase de que leva unha obra de arte na cabeza. Entre eles tamén se rozan moito, moitas veces tranas para restauralas porque veñen con golpes, chocan entre eles e salta a pintura. Aquí vemos unha que está rematada de todo, esta ten o barniz xa, esta é unha das que máis me gustan. Esta, que é un lobo, é a careta que leva meu pai. Logo, pois un husky, esta que me encargaron, faltalle bastante. Eu en pintala podo tardar, dependendo da dificultade do debuxo, desde unha semana, 2 semanas pintando, entre unha mano e outra teño que deixar pasar tempo, tamén depende do tempo, se está húmedo tarda máis en secar. Logo hai que tratalo como un mimo e a xente que a leva aquí nesta zona levano con moito orgullo. E aquí, digamos, que o traxe do peliqueiro non é un disfraz, é como unha personaxe que te vistes e que te transforma. O mundo se mete moito no papel e van con un orgullo tremendo.